Boa tarde, donas e caballeiros. Benvidos á 52 edición do concurso de gaitas do país, que como cada ano ven celebrando o Concello de Ponteareas, consolidándose deste xeito como o certame de música de maior trayectoria e relevancia do noso país. Hoxe participarán un total de 6 grupos escollidos por orde de inscripción. A orde de intervención foi establecida o pasado día 18 mediante sorteo. A relación de premios que se otorgarán son os seguintes. Primeiro premio, dotado con 1.800 euros. Segundo premio, dotado con 1.200 euros. Terceiro premio, dotado con 900 euros. E cuarto premio, dotado con 600 euros. O primeiro premio recibirá, ademais, unha gaita do Obradoiro de Gaitas Gil e un tambor do Obradoiro de Percusión Sanín, ambos doados por Artesanía de Galicia. Cada grupo participante non premiado recibirá 200 euros en concepto de actuación. Nesta edición, ademais, o grupo gañador actuará durante 15 minutos abrindo o concerto de Cristian Silva que comezará ás 10:30 no Parque da Feira Vella. O xurado desta 52 edición do concurso de gaitas de Ponteareas está formado por Antonio Gutiérrez Pereira. Centro escenario, por favor. Mestre de música tradicional, gaiteiro, percusionista e artesán tradicional. Aprende a tocar a gaita e a percusión ao seu pai e de maneira autodidacta. Máis tarde perfecciona os seus coñecementos con estudios de percusión no Centro de Desarrollo Musical e de Gaita no Conservatorio Malleuxis de Vigo. Realiza varios cursos de construcción de palletas con mestre Antón Corral. Na década dos 90 funda o cuarteto Loaira, co que gaña varios premios nos concursos máis recoñecidos en aquel momento, como o de Cerdido e tamén en Ponteareas. Na actualidade imparte clases de gaita e percusión en diferentes centros culturais da comarca e dirixe as bandas de gaitas Sons da Raia, a da provincia de Pontevedra e a banda de gaitas Tremiñado de Ponteareas, coa que gaña o 26 Campeonato Galego de Bandas de Gaitas. Continuamos con Xulia Feixón. Nada en Vigo, esta percusionista, etnomusicóloga e historiadora da música, dentro do Congreso de Música de Raíz Galega e integrante da banda de Rodrigo Romaní e do Cuarteto Caramuxia. Como intérprete de música tradicional, acadou os primeiros premios nos concursos máis sinalados do país, formando parte do Cuarteto Virutas de Ébano, o concurso de gaitas de Ponteareas, o concurso de música tradicional Xacarandaina e o concurso de música tradicional de Luou, entre outros. É directora da sección de percusión da banda de gaitas Xaraval e mestra de percusión tradicional na Asociación Cultural Folclórica O Fiadeiro e na Asociación Cultural Xirandela. Publicou os libros Maduxa das Portellas, Tocadora do Pandeiro e Mulleres de Gargamaga, cantares de tradición oral, ambos da editorial A Central Folque. Na actualidade é membro asesor do Arquivo Sonoro de Galicia do Consello da Cultura Galega. Continuamos con Cristian Silva. Instrumentista, bailarín, compositor, docente, investigador, chega en Brasil, deambula entre o mundo tradicional e o mundo académico, completando a súa formación no Conservatorio Superior de Vigo e nas Universidades de Vigo de Santiago de Compostela, onde cursa o programa de doutoramento na Facultade de Xeografía e Historia. Tamén se forma como artesán de instrumentos populares no Obradoiro da Escola de Artes e Oficios de Vigo. Foi profesor de diversos centros educativos, sendo na actualidade de gaita no Conservatorio Superior de Música de Vigo. Gañou máis de unha dúcia de certames de música, entre eles este mesmo concurso no 2008 como componente do cuarteto Chupacabras, co que publica o disco Tradifonías. Colabora con gran cantidade de artistas do panorama actual en publicacións e grabacións discográficas e tamén en diversos espacios de televisión de Galicia. No ano 2015 publica o seu primeiro disco Ego, Traballo en Solitario. A finais de 2017 publica o libro CD Manual Ególatra Básico. En actualidade traballa nun novo álbum do que ven de publicar o primeiro sinxelo de adianto Lugo Estepario. Continuamos con José Manuel Gil Rodríguez. Alumno de mestres como temporal, estivo baixo a súa dirección no tempo en que foi componente da banda de gaitas Xaraval de Vigo. Mestre de música tradicional e gaiteiro, actualmente dirixe a banda de gaitas Os Tobeiros de Porriño, titulado en grado elemental de gaita e solfexo polo Plan do 66. Como artesán que nace da Escola de Artes e Oficios de Vigo, da man do que xa fora o submestre en Xaraval, abre o seu taller en Ponteareas no 99, o que pronto se incorpora o seu irmán Alfonso, que ten entre as gafas. Non me quedan ben outras. Dende entón construí instrumentos para músicos como Carlos Núñez, Xosé Manuel Budiño, Mercedes Peón, Marcos Campos, Óscar Ibáñez, entre outros moitos,
así como tamén grupos internacionais de recoñecido prestixio. O seu taller foi galardoado no 2014 co premio Cuños do Suído e os instrumentos que nel construe chegan a países tan afastados como a Xapón ou a Argentina. E a última, que non a menos importante, Xiana Teixeiro, titulada Superior en Instrumentos de Música Tradicional e Popular da Galiza e Etnomusicoloxía polo Conservatorio Superior de Música de Vigo. Posúe os mestrados de Musicoloxía pola Universidade da Rioja e de Profesorado en Educación Secundaria pola Universidade de Vigo. É músico en diferentes agrupacións de música galega, como son a Banda de Gaitas Xaraval ou o grupo Abóbriga, Lembranzas Galegas e o cuarteto Marajotas, co que alcanzou o podio deste concurso en 2 ocasións. Como docente, ten experiencia en diferentes niveis e ámbitos educativos relacionados coa súa formación. Antes de comezar, compre recordar que, tal como se establece no punto número 6 das bases, os grupos participantes contan cun máximo de 8 minutos para a interpretación de 2 pezas de libre elección que deben ser de raíz melódica galega e que non se admitirá a interpretación de suites nin popurrís. O fallo do xurado é inapelable e este ten competencia para deixar algún dos premios desertos se así o considera oportuno. A participación neste concurso supón a plena aceptación das bases que previamente foron publicadas na página web do Concello de Ponteareas. Comezamos agora así as intervencións dos grupos participantes. Os primeiros en actuar son a aula de toque pechado de gaiteiros das Rías Baixas. Veñen dende Pontevedra e compóñeno Óscar Monteagudo Argibay, Xavier Lorenzo Avilleira, Yasmina Constenla Peón e Jorge Patel Torres. Vannos interpretar Muiñeira de Cordos, do autor Pío Rodríguez Bugá, e Alborada Galega de Pascual Veiga, ambas con arranxos da propia escola, e que hoxe queren adicar á agrupación Raparigos de Ferrol. Un forte aplauso para eles.
Imos co segundo grupo en intervir. Son a Belaíña e veñen dende Teo. Compóñeno Xesús Rodríguez Calejón, Raquel Vila Sotero, Ricardo González San Martín e Santi López Suárez. Vannos interpretar dos temas compostos por Xesús Rodríguez, Fonte Dourada e Arco da Vella. Un forte aplauso.
Continuamos con Anaquiños da Terra, Xuventude de Galicia. Este cuarteto ven dende Lisboa e compóñeno André Pires, Vasco Alves, Claudio Coito e Carlos Santos. Vannos interpretar Muiñeira do Pepe, de Vasco Alves, e Paso Doble, de Suso Bahamonde. Forte aplauso.
son Roda Moiños, veñen dende Cela, Mos, e compóñeno Roi González Ucelo, Manuel Rodríguez Alarcón, Juan Bartolomé Fernández e Denís Lauzara Landesa. Váganos interpretar a rumba do Tío Gilito de Milo Romero e o dúo de gaita para o primeiro concerto de fin de carreira de David Bellas. Un forte aplauso para eles.
seguimos co grupo Soñilia, de Vigo. Este cuarteto está composto por Miguel González Diz, Ignacio José Álvarez Estevez, Isidro Vidal Gallardo e Jonathan González Broga. Van nos interpretar Pasadúas hipotético dos Sinceiros, de Cristian Silva, e Brincadeira, de Adolfo Anda Seoane. Un forte aplauso para eles.
último cuarteto en intervir son Bran Cuarteto. Veñen desde Castro Caldelas e son Diego Prieto González, Xavier Pereira Díaz, Oliver Rúas Barrosa e Diego López Gómez. E vamos interpretar Jota do Porto do Cabo de Roxelio de Leonardo Bouza e Paso Doble de Pepe de Pedro David Lamas Varela. Forte aplauso para eles.
52 concurso de gaitas do país. É o momento de que o xurado se retire a deliberar. Emprazámonos aquí en 20 minutiños para coñecer o seu veredicto. Gracias. Boas de novo. Como cada ano, con motivo do concurso de gaitas do país, o Concello de Ponteareas acorda dedicarlle a súa celebración a unha figura representativa da música da nosa comarca. Nesta 52 edición, o que queremos é facer unha mención especial ao que xa foi homenaxeado o ano pasado, que foi xurado deste concurso durante 30 anos e que nos deixou este verano, Xaquín Miguel Rodríguez, o Xocas. Sempre innovando, sempre facendo aportacións de forma libre, compartíndoas con todos nós, abrindo as portas da súa casa para todo aquel que quixera aprender cun corazón inmenso. Dentro do Concello de Ponteareas e todos os que coñecíamos personalmente, recordarémoslo con moito carinho e agradeceremos sempre todas esas aportacións. Pedimos un forte aplauso de novo pola súa memoria. De eventos, Cristina Fernández e o alcalde, Xosé Represas, por favor, que suban ao escenario. Queremos pedirle aos membros do xurado, por favor, que nos acompañen tamén no escenario: Xiana Teixeiro, José Manuel Gil, Antonio Gutiérrez, Xulia Feijó e Cristian Silva. O alcalde e a concelleira de eventos queren facervos entrega a vos como membros do xurado dun recordatorio pola celebración do concurso deste ano. E agora sí, reunido o xurado do 52 concurso de gaitas de Ponteareas, formado por Xiana Teixeiro, José Manuel Gil, Antonio Gutiérrez, Xulia Feijó e Cristian Silva, acordan outorgar os premios na orde seguinte. Cuarto premio, dotado con 600 euros, medalla e diploma acreditativo que entregan Xosé Represas e Cristina Fernández. O grupo Gran Quartet. Esperad que vos veamos a casa e os vamos. Continuamos co terceiro premio, dotado con 900 euros, medalla e diploma acreditativo, do que volve a facer entrega o alcalde e a concelleira de eventos. O grupo Soniria.
Esta volta faltou un redoble, non? Imos co segundo premio, dotado con 1.200 euros, medalla e diploma acreditativo. Para o grupo Rodamuiños. Outorgar o primeiro, o xurado quere facer dúas mencións especiais. A primeira para a aula de toque pechado dos gaiteiros das Rías Baixas, pola súa labora de recuperación de técnicas e composicións. E a segunda para o grupo Anaquiños da Terra, por conservar a nosa cultura máis alá das nosas fronteiras. Primeiro premio, o que estabades todos a agardar, dotado con 1.800 euros, tamén medalla e diploma acreditativo para o grupo Abelaiña. Como xa comentamos ao inicio da tarde, a Fundación do Centro Galego de Artesanía e do Deseño aporta unha gaita do Obradoiro de Gaitas Gil e un tambor do Obradoiro de Percusión Sanín para os gañadores do primeiro premio. Solicitamos que suba ao escenario dona Elena Fabeiro, xerente da Fundación Galega de Artesanía e do Deseño, para a súa entrega, por favor. Para Elena tamén temos un pequeno detalliño en agradecemento ás aportacións que fai cada ano a este concurso. Por favor. E agora sí, damos por finalizado o certamen. Agradecemos a súa presencia hoxe apoiando actos que contribúen ao espallamento e recoñecemento da nosa cultura. E empezámonos aquí o vindeiro ano na que será a 53 edición do concurso de gaitas do país. Deixámonos na compañía do grupo gañador desta 52 edición. Moitas grazas de novo e boas tardes. Só unha cuestión fora de concurso, tampouco facer unha intervención e agradecer ao xurado o traballo que fixo, porque evidentemente a calidade seguro que lle dificultou a súa decisión e os grupos participantes, pero como o xurado máis xa facía unha mención ao grupo que por primeira vez, se non me fallan os datos, de fora do Estado español participou neste concurso, pois por manter a tradición, neste caso en Lisboa, tamén un representante da Xuventude de Galicia, Centro Galego de Lisboa, que como se chama, quería facernos entrega por esta viaxe para estar hoxe aquí dun
pequeno presente traído dende alá por estar aquí. Por eso rompí o protocolo final por este motivo. Gracias, e agora explicaremos un pouco de avance. Son as medallas conmemorativas dos 75 e dos 100 anos do centro en Lisboa. Moitas gracias. Boas tardes a todos. Eu perdón por o meu galego, porque son de Lisboa, aún teño a familia aquí. A directiva do centro ten dos obxectivos. O primeiro, acoller e xuntar todos os galegos que están na diáspora, nomeadamente en Lisboa, e promover a cultura. E nada máis enriquecedor que venir aquí con o noso grupo, que ten xente de Portugal e xente galega tamén, e os que estaban aquí hoxe eran todos portugueses, e a nosa misión está cumplida, porque estamos a transmitir a nosa cultura aos demais. Moitísimas gracias, e a todos vos que queredes visitar Lisboa, tedes unha casa para vos. Gracias. Gracias, Rubén. Recordamos que desde Libra temos o concierto de Cristina Silva na Feira Bella que o abrirán a Velaíña e agora si vos deixamos con eles. Un forte aplauso para os gañadores. A Velaíña.